moi boas. Estamos hoxe en Moraña, imos participar na carreira Carneiro ao Espeto, percorrido de 10 km que este ano modifica o recorrido, polo que non sei que nos atoparemos. Ora vou ir polo dorsal e xa empeñaronse a aquecer, que falta media hora e vai facer falta. Quiero justicia. Mucha suerte a todos. Una buena participación en esta Kilómetro 3 e chego un solitario, por diante 100 metros, por detrás a máis. Como Dios. Estamos na segunda e última volta en solitario. Ahora toca sufrir moita subida e baixada. Ainda faltan 3,5 km e xa non teño perna, faltando a maioría das subidas ainda por diante. Era mellor que me anotara de 5. Podía ser baixando esta meta. Posiblemente a mellor parte desta, non sei se en Pazos, son casas privadas, pero moi chulo. Xa encarando o rato de meta.
Miguel Iglesias, la segunda clasificada femenina. Hostia, no me aguantar. Xa, porque marcaba nada. Joder, da igual. Tú ves, Con Marta Pereira, Miguel Iglesias, la tercera posición. Marta muy bien acompañada. Segundos, Miguel Maceira, Arturo Mata. Pois ata aquí o que foi a carreira Carneiro Espeto de Moraña. En canto ao meu resultado, acabei de 23, terceiro de categoría, con un tempo de 36,42 minutos. Sorpresa con este podio porque non contaba con nada de chegar a él, xa que nesta proba dan premio económico por categorías e sempre hai bastante nivel. Teño por aquí o trofeo, que é bastante chulo en madeira, e agora teño que buscarlle un sitio por aí atrás a ver onde o coloco. O percorrido mudou respecto aos anos anteriores e dos 10 km que estaban anunciados ao final non chegou a 9 km. Eu prefería o percorrido dos anos anteriores, sei que este ano non se pudo facer por motivos de cortes de tráfico, pero espero que para as próximas edicións o recuperen, porque para min era máis chulo. En canto á organización, todo bastante ben, avituallamentos intermedios con auga, o final moi completo, voluntarios nos cruces, duchas, vamos, que non notei nada en falta, todo moi correcto. E xa para rematar, xunto co dorsal deronnos esta camiseta técnica. E a próxima parada será a máis 10 Marín Manuel Rosales, que é unha proba homologada, polo que habrá que intentar mellorar a marca persoal na distancia. E xa sabedes, suscríbete e vémonos nas carreiras.